nos axudan os bosques contra o cambio climático? Empezaremos falando do máis obvio. As plantas absorben CO2 reducindo así a retención de enerxía calorífica e evitando a subida de temperatura e reducindo a cantidade de dióxido de carbono que entra nas augas e a causa a súa acidificación. Os bosques son unha gran axuda para combater o cambio climático, xa que absorben o CO2 da atmosfera que nos expulsamos ao queimar o carbono e petróleo. Como fan iso? Mediante a fotosíntese, que é un proceso polo cal absorben dióxido de carbono para fabricar materia orgánica, retirando así o CO2 da atmosfera. Por lo tanto, é importante manter os bosques en bo estado reducindo a deforestación. Os bosques tamén nos protexen da problemática da acidificación dos océanos. Ao absorber CO2 da atmosfera, diminúe a cantidade deste gas que entra nas augas por disolución, causando acidez e problemas nos organismos de cuncha calcárea. Outro dos beneficios do bosque é que diminúen a vulnerabilidade das poboacións fronte aos efectos do cambio climático e aumenta a resiliencia ante desastres naturais inducidos polas actividades humanas. Que é a vulnerabilidade da resiliencia? Pois a vulnerabilidade é a capacidade que ten a poboación de facer fronte aos riscos. Por outra parte, a resiliencia é a capacidade que teñen os ecosistemas para superar os problemas ambientais, sen alterar as súas características. Por exemplo, os bosques na costa protexen ante fenómenos meteorolóxicos extremos como furacáns. Outros beneficios dos bosques é que conseguen humidificar o ambiente a través da transpiración. As plantas absorben auga polas raíces, pero só unha pequena parte desta se utiliza para a fotosíntese. O resto a expulsan en forma de vapor, humidificando así o ecosistema. Este proceso chámase transpiración. Ademais, un solo vexetado favorece a infiltración forte da escorrentía, é dicir, que gran parte da auga de chuvia viaxa a través das profundidades do solo en lugar de baixar pola superficie. Entón, a vexetación frea a velocidade da auga permitindo que sexa absorbida polo só, diminuindo as escorrentías. Da mesma forma, a vexetación evita a erosión do solo, pois as raíces das plantas agarran o solo evitando o seu arrastre. Outro factor sobre o que influen os bosques é a biodiversidade. A biodiversidade é a variedade dos organismos vivos nun ecosistema. As zonas boscosas ofrecen multitude de ambientes e permiten albergar un gran número de especies diferentes. Un ecosistema con gran biodiversidade é máis estable fronte ás perturbacións do medio que outro menos diverso. É máis productivo fronte a maior variedade de recursos. As zonas do planeta que están a perder máis bosques coinciden en xeral con zonas pobres, máis vulnerables e menos resilientes fronte ás consecuencias do cambio climático. Aínda que xa chegamos un pouco tarde para frear estes efectos do cambio climático, si podemos tentar reducir o impacto que estas poboacións van a sofrer como consecuencia das emisións que os países ricos estamos a emitir durante tanto tempo. Como? Conservando os bosques, entre outras cousas. É a nosa responsabilidade, fagámolo.